penso repetircho máis veces, Berto. Tes que marchar desta casa, sí ou sí. Hola, ¿qué tal, Vanessa? Son Berto. ¿Cómo que non te acordas? A ver, fai memoria, muller. Podes saber que faz. Estou namorando. Pero a ver, quen é esa rapaza? Ti coñeces a Vanessa, a filla de Merche? Cea para tres. Que che parece? Como para tres. E logo quen ven, Pili? Vanessa. Pois si, Vanessa. Berto mollou a cama tos 8 anos. Pois logo marchamos. Vanessa, a mí non me importa nada que a morta de fame de túa nai e estea chupando a pensión a Josefa de Benito. Berto, sinto moito da fea, pero ti mereces algo mellor. Un amor que che permita poñer distancia. Non me vas contar nada. É italiana, coñecina por internet. Italiana? Eu que xa me vía paseando en góndola por Venecia. Eu antes era feliz nesta casa. Por qué? Porque vivía soa, sen estorbos. Agora, todo van ser problemas. Eu non quero dicirlle ao meu fillo que estou con Manolo. Ademais, é que son como o día e a noite. A min o que me aporta Manolo motívame tanto. Que non, Manolo? Eses carreiros están cheos de toxos. Que non vou contigo. Pero non haberá sitios para pasear sen que parezamos cabras. A Manolo deulle polo tema místico. Colleu un libro deses de historias celtas na biblioteca e empeñouse en facer sendeirismo espiritual. Polo monte da Rocheira. Pero como ían vivir aí os celtas se non hai máis que silvas? Levo poucos días vivindo con mamá. Vale, voume adaptando, pero non é doado. É que aínda teño que atopar o meu sitio neste mundo, sabes? Non sei, por exemplo, nun partido entre solteiros e casados, aínda non sei en que equipo iría. Cos solteiros, xa o sei, pero que prefiro non pensalo, sabes? Porque... Onde crees que estás? O sofá desta casa non é para dormir. Tes toda a razón, é incomodísimo. Xa podes ir limpando toda esta porcallada. Isto parece un cortello. Ai, non sexas exagerada, mamá. Non penso repetircho máis veces, Berto. Tes que marchar desta casa, sí ou sí. Como que marchar da casa, non? Iso sí que non. Ai, co mal de amores que teño, que son incapaz de arrastrarme ata a cama. Non ves que isto... Veña, Berto, tes que pensar algo e rápido. Mamá, que pasei unha noite horrible. Que xoguei un par de partidas ao Soccer Black e non me contou no historial de vitorias. O que me faltaba. Agora vaste poñer sentimental. Poñerse sentimental? Pois non era mala idea. Porque tiña que topar algo para que me dese un pouco de tregua a miña nai co de irme da casa. E atopei, non? Sí, porque que pode enternecer máis a unha nai? Pois ver o seu fillo así, cos emocións, a flor de pel. Podes saber que faz, parásito. Pero a ti que che pasa? Por que máis que irás que con o novo Código Penal iso é cadea perpetua. Ao final, Manolo convenceume e merquei ese bastón para ir ao monte, para facer trekking, como se di agora. Especial para rutas con dificultade. Ao que se chega por amor. Podes saber que estabas facendo? Que caeume un botón da camisa. Cando pensar marchar desta casa? Non vexo nada empaquetado. Diso quería falarche, pero baixa a arma, por favor. Falar de que? Que estiven pensando en marchar da casa un destes días. Pero tiven un imprevisto. Un agasallo deses que che dá a vida. Xa iucha devolver a declaración. Non. Estou namorando outra vez. Namorando?
Sí, algo novo que prendeu no meu corazón. Ti tomas mo pelo ou que? Non, en serio, estou todo o día pensando nela e noto como a bolboretas, así non. Isos son gases. Non te acordas cando te levei ao pediatra aquela vez que... Que non, é o amor, mamá. Chamando de novo a miña porta, toc, toc. Pero a ver, quen é esa rapaza? A Vanessa non a coñezo moito. Saímos xuntos un par de veces no instituto e pouco máis, sí. Unha vez estábamos morreando e caeulle un empaste. Vanessa, a filla maior de Celso e Merche, o que me faltaba. Con boa familia foi dar ese langrán. Esa xente levo demo dentro. Hola, que tal, Vanessa? Son Berto. Berto. Como que non te acordas? A ver, fai memoria, muller. Sí, mira, que lle prendeu aquela vez lume o instituto, o incendio aquel? Ese Berto son, sí. Que tal? Lembrábase, como non sei a lembrar. Para celebralo, vou preparar un escabeche de mexillóns e cogumelos. Vaya mesturanza, O melloriño do mar e da terra. O primeiro será deixar todo ben picadiño para despois non ter máis ca ir xuntando. As cenorias e os feixóns ímolos cocer un pouquiño antes para que estean ben tenros. E agora todo a lume lento, que se vaya facendo a modiño. Estes cogomelos que merquei son unha maravilla. Sabedores, saudables e fáciles de atopar. O pleurotus é como a fibra, polo que serve moi ben para depurar o organismo. E o shiitake é unha gran fonte de proteínas. Pero haberá que ir engadindo máis cousiñas para darlle así un pouco de sabor. Así que aí vai, o viño, un pouco de auga, o vinagre, a menta e a pementa. Agora toca esperar a que ferva para botar o máis importante. Mesturamos ben todo, apagamos o lume e recollemos, porque isto non se pode comer tan axiña. Hai que agardar a que repouse 12 horas. E despois de conquistar o estómago da miña nai cuns mexillóns exquisitos, toca facerse co seu corazón. Xa se sabe, O amor gaña batallas que a forza perdería. Eu non tiña nada en contra da rapaza. E tampouco me parecía mal que Berto estivese namorando, pero... podían ir á casa dela. Ou marchar uns días por aí co coche. Vanessa debíame un favor. Unha vez ela perdera o seu reloxo calculadora, eu roubaralle a Pabliño do Pico seu para darlle a ela. Era dos vos, dos que funcionan con a plaquiña solar. Sí. Por iso agora, pois ela non podía negarse a facerse pasar pola miña moza. Quid pro quo. Things, castles and airplanes. I've been painting pictures from my Miña nai volveuse tan saudable que os seus paseos duran a tarde enteira. Esta seguro que tamén foi resoubar algo por aí coas amigas, pero mellor para min, que así dame tempo a todo. Por hoxe xa fixen o vago bastante pola casa, así que agora vou tamén eu dar unha volta.
Hola, Berto, ¿qué tal? Home, Miguel, señor tal? presidente. Que tal? Moi ben. A recordar vellos tempos. Home, botaba o de menos, estas vistas. A verdade que sí. É que mira que maravilla. A verdad que é un pobo encantador este. Ai, pois sí, e con boa xente, que tamén é importante. Eso é o máis importante Eh? de todo. It's my lucky day. Gonna fly around the world. Let everybody know my Estaba aquí vendo esta vista fantástica, porque que día e que vista temos. E, ostras, que hai un montón de barcos, macho. Moitísimos. Claro, é o pilar fundamental aquí, non, da É economía. que isto é un momento de que vive Rianxo, é o porto principal este. Están por aquí os compañeiros, non, sacando cousas. Sí, que agora é o momento da descarga porque hai venta na lonxa, están todos pendientes de poñela canto antes para poder vendela. E que material chega aquí a Rianxo? Aquí o que máis chega é o zamburiña, chopo, lorcha, faneca, chega de todo un pouco, de peixe de todo tipo, pero o que é a especie principal é a zamburiña. Que entra directamente a lonxa que temos aí. Sí. E dende aí distribúese. E cantos kilos poden chegar aquí? Ahora mismo están collendo sobre 1000 kilos, 1700 este ano. Anos aí atrás aquí chegaban toneladas e toneladas Claro. de zamburiña. Estes barcos, a ver, teñen un tamaño considerable, pero son máis ben pequenos. O sea, Sí, aquí a pesca non é pesca de altura, claro. No, esta é pesca de baixura, todo, é pesca artesanal, todo. Son barcos de, como quen di, de familia, van irmáns ou vai pais con fillos. Aquí sempre se traballou así, familia con familia, e seguirá traballándose toda a vida, así. Como ten que ser, home, como ten que ser. Everything is blue. His pills, his hands, his jeans, and now I'm covered in the colors, pulled apart at the seams. O que é o zamburiña de noviembre a marzo é a temporada de collela. O que é a nécora, non, a nécora é de novembro a diciembre. Depois fais un paro para poder recuperar o que é a nécora. Ten que ter unha veda para poder Que recuperar. descanse, É que críen, non? Por eso mismo, é que volva a recuperar para que se poida coller po ano. A min gustame moito falar do meu amigo Miguel, porque só así con moita rotundidade dicir que es o patrón maior, o presidente da cofradía. A miña función é que isto funcione. O que é a lonxa, o que é respetar o que é cuotas, que a xente cumpla o que é a lei. Ás veces non é doado, porque co tema do furtivismo, como levades aquí? Puf, eso a nosa que nos mata. Estánlle queimando as playas, están collendo o que é a ameixa deste ano, máis do ano que ven. Nós o que temos contratados a uns vigilantes para que miren por o sector este e que intentar disminuir un pouquiño. Imposible, o que é sacalo, radicalo, non vai, eso non é doado, pero polo menos intentar que reducir o que é o número de furtivos. Pois quedei así un pouco coa intriga de entrar na lonxa. Que tipo de xente merca aí? O sea, eu podo chegar ali e decir, a ver que temos por aquí e tal... No, que hai que estar acreditado para poder comprar, non vale calcar persona que entre aí e poder comprar. Non podo facer trampas nem nada. No, en este aspecto aquí pedimos o que os requisitos básicos, que hai que estar acreditado autónomo, co seu permiso para poder vender. As pescantinas daqui do pueblo son as que compran, do pueblo máis dos alrededores, que vai ás plazas de abasto e aí é onde se distribuye a xente da casa. Pero son máis ou menos son pescantinas de toda a vida de por aquí ao alrededor. Fantástico, o povo traballa e o povo come. Por eso mesmo, aí é o que pretendemos. Pois, se queres, invito Vamos cho á con- lonxa sí. e vamos a mirar como se ven. Fantástico. Veña, imos aló. Breath in the air. We walk in shadow. Months to lead me home. Where there is no place to hide. Stranger on the other side. We walk in shadow. Months to lead me home. Months to lead me home. E que, gustouche o que é a lonxa, como se vende todo? A subasta é unha expectación, parece un Celta Depor, mira, mira. A verdad que antes había máis expectación, pero bueno, estamos intentando que non haya tanta polo ben dos compradores, máis ben. E este é a zamuriña que vai toda para atrás, que te estaba falando antes. Están fresquísimos, non? É que a collida de agora a mañá, de fai unhas horas. Se lle metes o dedo, ainda che mora. Pode que, non sei, que meta peixeiro ou algo por estilo. Que se parece? Virás por aquí a comprar a ver se subes o precio ao bo peixe e todo o que temos aquí. Vou intentar, vou intentar. Bueno, Miguel, veña, unha aperta. Vámonos. veña. Ata outra, vale? Hasta logo.
Por fin se che ve o pelo. Hoxe non montades a festa no teu cuarto. Vou dar unha volta, pero non me esperes experta. E onde vas dormir? Na casa de Vanessa? Improvisaremos na súa casa, na praia. Que máis ten iso cando está namorado? Como se non dormimos. Ai, que bonito é o amor, de verdade. Vanessa faime sentir... Da igual que sexas funcionario da Xunta, catedrático de astrofísica ou que traballes nunha funeraria. Cando te enamoras, fas o parvo. E se o caso é como do meu fillo, que xa é parvo de por sí, imaginado o panorama. Perdoa, mamá, que tampouco quero que te emociones ti tamén, Tendo ti diante, me difícil. Pero a relación está sentando. Eu non quero pensar moito no futuro, pero a Vanessa nótaselle que vai a por todas. Debería deixarme levar, verdad? Emocionar. Como non me ia emocionar? Estaba igualiño que Manolo, desbordado polos encantos dunha muller. Que quedase a dormir na casa de Vanessa xa era algo. E se a cousa ia a maiores, pois, a vivir xuntos, a casar. Iso sí, eu cos consogros, relación cero. Anda, dame un bico. Sadio ben. E nada de coller o coche. Adeus, mamá. Este bota a colonia como se fose auga. Berto. Berto. Pois sí, Berto non dormiu hoxe na casa. A ver se lle colle gusto de Vanessa e non volve por aquí. Faría a manai máis feliz do mundo. A verdade é que non o pasei mal. Non, estiven por aí, tomando unhas copas, xoguei un futbolín cos colegas. E despois, pois nada, volvín a casa, dando un paseo. A dormir no garaxe. E vin a Vanessa tamén. Sí, estivemos falando un cacho. E se vos son sincero, estaba moi guapa. Que paciencia hai que ter. Sí? Hola, Manolo. Oh, sí. Sí que merquei o bastón ese de trekking. Como? Que non che vai a wifi outra vez? Manolo, eu non son un cibercafé telefónico, entendes? Se non che vai a wifi, chama aos mafiosos eses da compañía, non a min, Sí, sí que o teño diante, sí. A ver. Dime que che busco. Agarda, Manolo. Que non estou con ninguén. Manolo, chámote logo, vale? Que agora non me concentro. Por amor de Deus. Xa me parecía a min que ese acaloramento non podía ser do meu fillo. Home, eu nunca o vi metido nesas faenas, claro. Pero este sempre foi un desganado para todo. Así que estaba namorado e sensible, mentireiro. E todo para que eu me abrandase como unha parva. Diso nada. A mí non me toma o pelo ninguén, e menos o meu fillo. Pero Carmela tiña un plan. Sí, amigos. O primeiro era preparar unha cea lixeiriña. Creo que unha ensalada será boa idea. Pero estes xurelos que merquei... Xa sei. Ensalada de xurelos con queixo de tetilla. O primeiro é cortar os xurelos e facer uns filetes. Agora hai que fritilos cun chisco de sal.
A ver, os pementos tamén lle van vir moi ben. É unha cousa que lle dá moito sabor. Not if I need to cross continents. Isto hai que poñelo aparte. E cos pementos aí van tamén uns dentes de allo. Mentres as tixolas quedan traballando, vou ir cortando uns taquiños de queixo de tetilla. É imposible resistir a tentación, que bo está. Sabíano ata os romanos. No século I despois de Cristo, Plinio xa se encargou de dicirlles que en Galicia había uns queixos boísimos en forma de mama. Veña, a montar a ensalada. O primeiro son os pementos e a escarola. E agora, os lombos de xurelo e os dados de queixo de tetilla. Listo. Ui, mamá, que boa pinta ten isto. Ai, Cea para 3. Que che parece? como para 3. E logo quen ven, Pili? Vanessa. Como que Vanessa? A mamá non a entendo. Vir agora da noite para mañá con que quere convidar a Vanessa. A miña moza anterior, a Sara, pois vía, non sei, cando ya pasaba eu polo Skype. Sí, a verdade é que verse en persoa, pois poucas veces, a xustas. É que miña nai nunca foi moito de formalidades. Xa vai sendo a hora de que nos coñezamos mellor, non? Ti dille que veña a cear esta noite. Seguro que o pasamos moi ben. A verdade é que era un marrón, sobre todo para Vanessa, pero despois pensei no mellor, podría estar guai, non? Así teño unha excusa para vela. Poderíamos, pois, despachar pronto a cea con miña nai e despois ir por aí a tomar algo. Se quería ela, claro. En plan colegas, non? Obvio. Xusto acabo de chegar agora mesmo. Sí, Pili. Non vexas o ben que o pasei na rucheira con Manolo. Que vai estar cheo de silvas, que va. Está todo moi arranxado. Abriron pistas novas e todo para os coches. Sí, sí. Sí, sí, chegamos andando ata cima. Montaron ali un restaurante, temos que ir un día. Manolo, eu este home non cho entendo. Tanta leria espiritual para subir hasta a cima para ver o castro e cando chegamos non parou de rosmar. Sí. Oye, teño que contarche unha cousa. Ti coñeces a Vanessa, a filla de Merche? As guerras gañanse polos servizos de información. Pero tú pensa que non teño os meus contactos. Agora sí que oímos pasar ben, pero de verdade. Vou. Hola, fillo. Ao final viñestes. Hola, mamá. Hola. Vanessa. Hola. Que guapa. Como se che nota a elegancia que tedes todos nesa familia. Pois si, Vanessa, Berto mollou a cama tos 8 anos. 8 non, mamá. É verdade, ata os 9. O pediatra dixo que era porque tiña estrés. Pobre, é que só aprobaba a gimnasia. Vanessa non abría a boca. Pobre. Estaba toda chantadiña diante da súa futura sogra. Non podemos falar de outra cousa. Ai, fillo, que aburrido es. Ás veces este eche medio túzaro. Niso sae o pai. Tiña esa cousa dentro como, así como avergoñada, ofendida. Ides querer algo máis de sobremesa? Non, grazas, marchamos xa. Pero se tedes toda a noite para divertirvos. Mamá, se segues así, poderemos denunciarte por secuestro. Veña, a ver.
Contádeme, o voso vai en serio. A que vai en serio son eu cando tentan tomarme por parva. A ver, Vanessa, máis eu querémonos, xa o sabes, pero que ven iso agora? Eu estou feliz, fillo. Se o voso vai para adiante, eu non penso poñer impedimentos. Pois logo marchamos. Isto non podía rematar así. Ainda estábamos no mellor da noite. Berto tiña que coñecer a miña opinión sobre os meus futuros consogros. Así decataríase do difícil que é ocultarlle algo a unha nai. Vanessa, a mí non me importa nada que a morta de fame de túa nai e estea chupando a pensión a Josefa de Benito. Para nada, tanto che me ten que o miserable de teu pai teña 2 dominicanas traballando todo o día por 300 euros nesa merda de bar que montou. Se estades namorados, quen son eu para meterme nas cousas da túa familia? Queredes un café? Sí, fixo que a Vanessa caselle dese algo sacando aí todas as miserias da súa familia. Ata cando marchamos, berrándolle pola ventá como unha tola. ¡Ah, Vanessa! Que... Que ben o pasei na cea. Ti sí que vales, Carmela. Non hai nada como dormir a perna solta despois dunha cea familiar. Así que, falando de familias, achegueime a ese lugar tan especial de Taragoña chamado Casa Isolina. Xa van 4 xeracións á fronte do negocio. Os cangrexeiros, nome co que se coñece os habitantes da parroquia, lévano vendo en funcionamento dende finais do século XIX. Sempre tivo sona polo seu bo facer, e a cousa non cambia co tempo. Boas tardes, Hola, buenas tardes, que tal? Que tal? Veño coñecer Casa Isolina, que me falaron moi ben deste sitio. Pois moi ben, xa aconsellaron que vamos a probar aí unha tapiña que che teño preparada xa para ti, vale? Moi ben. Ben, vamos lá, Ana. A ver que me traes aquí. Bueno, Carmela, pois traio xei uns sillonciños, que é un produto tamén de Rianxo. Espero que che guste, a ver se é que fixo con todo cariño e todo corazón para ti, A que sí, Que bo está. Está bo, non? Non che digo eu. Se o produto é bo non se pode disfrazar con nada. A que non, verdad? Non me extraña que este sitio teña tanta sona, E que pasaran por aquí tantas personalidades. Desde don Camilo José Cela, Alejandra Benávar, Norman Foster, moitísimos personajes. Estuve en a selección española de cociñeiro e, aparte deso, procuramos facer o mellor e ter o mellor produto. Por eso sempre triunfas cando un produto é bo. E quen che aprendeu a cociñar tan ben? Realmente foi miña nai. Eu mirei moito para miña nai, era unha gran cociñeira. Se eu non conocín a miña abuela, e miña abuela tamén din que foi moi mellor cociñeira que miña nai, eu non a conocín. E aparte desos libros, de fijarme en moitas recetas, entendes? E agora tamén, Carmela, vouche dicir que che quero levar á cociña para enseñarche como se fan as soviñas guisadas rianxeiras. Teñalo. Vamos. Bueno, Carmela, agora vouche enseñar a guisar as oviñas á rianxeira. O típicas que son daqui e máis só boa calidade do peixiño que este. Como che dixen antes, é o príncipe dos mares no seu tempo. Vamos a botar un chorreño de agua para que non se nos peguen as patatas. Poñemos as patatiñas todas aí. Poñemos a loureiro, a folliña de loureiro. Carmela, agora vamos a picar a cebola. Que as oviñas tan ricas vamos a facer daqui. Véndote a ti parece facilísimo. Sí, é moi difícil, non é? Bueno, claro, hai que saberlo, pero bueno, tampouco non é tan difícil, Vamos a poñer a ceboliña por arriba ben estiradiña. Cortamos o tomate. Poñemos o tomate tamén aquí encima, como ves. Aí está, todo así ao ladiño. E seguimos co pimentiño morrón, vale? A ver como sale isto todo. Eu penso que vai salir ben, Vamos a espolvorearlle un pouquinho de prisel, que tamén o merece. Despois botámoslle pimentonciño agridulce,
que te o agridulce só di a palabra agrio e máis dulce. E botámoslle un pouquinho de orégano tamén por encima. Vale botar un chorriño de aceite por aquí todo. Non moito aceite, pero senón despois salen moi aceitadas. Botámoslle un pouquinho de azafrán para que salan con coloriño. A parte do color, dalle sabor tamén. Agora botámoslle un pouquinho de sal, para que besas. Botámoslle despois un pouquinho máis de agua. Xuntámoslo todo, remesemos así un pouquinho. E poñemos as soviñas xa encima das pataquiñas e de todo. Como comprenderás, as sopas botei un pouquinho de sal para quentale mellor a carne, para que se poña un pouquinho máis dura, vale? Si por casualidade quixeras poñerlle un pouquinho de picante, porque te guste picante, a quen invites ti na túa casa, pois mételle un pouquinho de pimentón picante, xa está. Non ten por que meterlle tanto agridulce. Que boa pinta ten, Creo que vou facer un día destes. Tens que intentalo, polo menos. Vamos a poñelas a cocer. E listo o traballo que tiñamos para hoxe. Pinchas unha pataca, cando as pataquiñas te pique xa está cocediña, sacalo todo de Santas Pascuas e disfrutalo que son 2 días, And way down we go, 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 go. Way down we go, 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 go. So way down we go. Berto, podo pasar? Berto. Bo día, que tal dormiu esta parelliña? Mamá, que hora é? E Vanessa, non está? Non me digas que non quedou a dormir contigo. Xa me gustaría a min, pero nada. Non. Foi sair da casa despois da cea e mandoume a merda. Normal, Iso que lle dixen que a min o da pensión da Josefa esa non me parecía para tanto, pero... Vanessa máis eu xa non estamos xuntos. Como que xa non estades xuntos? Non. Acabouse, que queres que che diga? Pois que estou fatal, que non quero ver a ninguén. Mentireiro, farsante. É certo, que o noso xa non funciona. Non sigas facendo parvo. Descubrino todo. O ordenador. Ti pensas que podías enganarme poñendo unha película dese Nacho Vidal? Por que dis? O que es? Había que confesar, non me quedaba outra. Pero tiña que seguir facéndome o sensibleiro, sabes, en plan víctima. Igual ao final ese plan funcionaba e mamá non me botaba da casa. Sí, vale. Foi todo unha montaxe, pero Vanessa estaba comezando a gustarme de verdade. E ti estragachelo todo. Pasaste con ela, sí. E agora non me collo o teléfono. Eu pensaba que podíamos ter algo xuntos. Estaba ilusionado, sabes? Estaba ilusionado. Para min que conseguín abrandala un chisco. Polo menos non volveu sacar o tema de que teño que marchar da casa. Creo que é unha pequena victoria. O malo que agora Vanessa non me quere ver ni en pintura. Ai, pero tanto ten, non? Unha muller, un prato quente. Quédome cunha casa, polo menos. Agora teño un sitio onde poder dormir. Aínda que este sen muller o meu carón. Matemático. Póñome melancólico e ponse a chover. Ou é ao revés, non sei. Dende logo, hoxe non está moito para pasear. Quen me mandaría a min sair da casa? A miña idea era subir o monte Iroite e gozar dunhas boas vistas da Serra do Barbanza. Pero a verdade é que nin teño ánimo, nin creo que sexa o mellor día para camiñar ata alá arriba. Mellor vou dar un paseo pola fervenza do Cadarnoxo. Teño que asumilo dunha vez. Acabo de quedar sen noiva, sen traballo e non teño nin idea de que facer coa miña vida. Cando estaba con Sara e traballaba, tampouco é que o tivese moi claro, pero polo menos non lle daba tantas voltas á cabeza. Menos mal que quedan os sitios, os lugares onde fuches neno. Ai, estoume poñendo fatal, perdoade. Aquí viñen algunhas veces coa miña nai cando era rapaz.
Ai, as nais, as nais. As únicas que están aí sempre para abrirche as portas da súa casa. Berto. Segues enfadado comigo? Que bonito está o mar hoxe. Parece unha bandexa de prata. Berto, sinto moito da fea. Mais o sentía eu, que esa noite tiña sexo con Vanessa seguro. Ademais, nada de sentimentos, non. Sexo químicamente puro. Entendo que esteas molesto, pero non era a miña intención estragalo todo. Primeiro que tens que facer é superar o de Sara. Facer que supere o de Sara e que busque outra rapaza. Ese é o meu plan para botar a Berto da casa. Este non sabe vivir só. Eu pensaba que era un comodón, pero agora resulta que tamén é un sentimental. E como queres que supere se cando podo? Xo sei, pero ti mereces algo mellor. Un amor que che permita poñer distancia coa vida que levas agora. O mundo está cheo de posibilidades, Berto. Hai centos de mulleres lonxe desta vila. Os fillos hai que falarlles con sinceridade. Tento corazón. Ti crees que Sí, estou segura. o amor é unha cousa tan rara? Pero grazas polo consello. É unha sorte estar contigo aquí na casa outra vez. Para demostrarme que non me garda rencor, Berto regaloume unha presada da area de praia. É tan detallista. Voume facer unha esfoliación que me vai quedar o cute espectacular. Teño unha cunca de area e botolle 3 culleradas de aceite de amendoas. Agora mesturo o ben e só fai falta usalo. Aplicámolo con movementos circulares, pero a modiño, que tampouco fai falta magoarse. Quedou unha pel como o cuiño dun bebé, suavísimo. Pero este remedio caseiro tamén axuda por dentro, porque ao mesmo tempo activa a circulación do sangue. Todas son vantaxes. Estou disposto a todo por ver a miña nai feliz. Non vai a ser que despois cambie de opinión e teña que facer eu as maletas. Sí. É que hai que facerlle caso a unha nai en todo o que pida. É o que calquer fillo ten que saber para poder vivir de balde. Ai. Ponte dereito, que sempre vas torcido. Ai, mamá, que pesada. Xa. Que guapo estás. Non te pareces a teu pai. Voume que chego tarde, Vale. Non me vas contar nada. É italiana, coñecina por internet. Italiana? Pero marchas agora para Italia. Ai, non, que va. Está de vacacións en España, veu a Santiago, a ver a catedral, o típico. Italiana. E como se chama? Luisella Silverini. Ai, xa te contarei. Ei, Berto. Mira que por internet a xente minte moito. Eu non me fiaría. Tranquila, mira, se queres, podes ver unha foto súa que teño no ordenador e xa verás que guapa, Ala, veña, arrivederci. Chao. Se marcha a vivir para Italia, eu encantada. Coas bodas que montan ali. Luisella Silverini. Pois sí que é guapa rapaza esta.
Pero como que Luisela Silverini? Esta é Luisa da Silveira, a filla de Finita. Alercha esa. Berto! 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 Capítulo 3, sillón Berto 20, toma un. Berrándolle dende a ventá como unha tola e... Faría manai máis... Feliz do mundo. Preparado? Ese. Sí, son eu. Vanessa non había... Poucas veces, axustas. Que a miña nada, nai, iso das formalidades non lle irá. O pleurotus é como a fibra. O pleurotus é como a fibra. Por lo tanto, pleurotus ishitake. Non vai a ser que despois cambie de opinión. Va, para buena. El 22. ¿Qué digo en el 22? Claro, claro.